Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un vídeo podcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou ensinar a calcetar, eu aquí veño a esbardallar do que me gusta, que é calcetar, obviamente. Veño a presumir do que teño feito, veño a ensinarvos o que estou facendo e veño a reflexionar un pouco sobre o que podo facer no futuro. Cambiei un pouquiño o ángulo, antes estabades máis ali, agora estades un pouquiño máis aí, porque creo que me entra mellor a luz da ventana. En inverno a luz solar é un pouquiño inestable, así que vamos a intentar que isto funcione o mellor que poida. Vale, como sempre imos comezar polo que teño rematado. Que vos ensinara no anterior podcast estaba o amigurumi de Luffy, que aquí o teño rematadiño, que xa teño as peciñas todas cosidas e bueno, teño algún fío por aquí sen cortar, porque eu vou de cortar fíos, pois deixo sempre po último. E nada, pois a verdade é que me gustou moito facelo. Está feito con un acrílico algodón que comprei nun bazar de Melisa, que é o que hai en case todos os bazares, e bordeille a cariña con fío de bordar. E non estou moi contenta con como me quedou a boca. É como que o negro non... Aquí abaixo, é que non sei por qué, vese o blanquiño por enriba do negro, cando o negro o puxen por riba do branco. É que, da igual, non sei bordar, eu intento, de verdad que eu intento, pero teño moito que aprender en cuestións de bordado e a verdad gustaríame aprender máis. E nada, e teño ali sentadiño na estantería ao lado de Chopper, e seguramente máis adiante pois faga máis bonequiños da banda do pirata do sombreiro de palla, que é este, Luffy. Vale, na anterior non vos ensinei estas cousas, pero que tamén os fixen este pescozo aproveitando os restos de Katia Merino Classic, que me sobra Water Lilies, e gravei o proceso do pescozo para TikTok. Basicamente montei os puntos, fixen o elástico e despois no punto medio fun facendo volta si e volta non, aumentos a cada lado dun punto central. Sí. E despois fixen hasta o largo que quería e despois fixen o elástico final seguindo con esos aumentos para que quedara un poquinho, para que non encollera, senón que seguira quedando un piquito. Nada, cousas en patrón que fixen improvisada e que, pois, a verdad, estánme salvando bastante. Gustanme os pescozos, bueno, calquera cousa que se poida poñer no pescozo, super fan. Teño 40.000, pero eu fago máis. Non me van entrar no armario nun punto, pois seguramente, pero a min, o sea, disfruto moito facendo. Vale, outra cousa que fixen e que tampouco enseñei no pasado é este xersei, que é o que uso sempre para nenos últimamente, que é o Good Old Raglan. Non recordo xa de quen, pero tedelo apuntado por aí. Este é a talla de 2 aniños, un ano e medio, 2, e utilicei Katia Sonajero, neste tono así rosiña que ten pintiñas azuis e violetas, verdad? É que é un color precioso. E ten os fíos sen cortar, porque, como sabedes, eu remato fíos, bloqueo, e despois é cando corto os fíos. Entón este está sen cortar os fíos, que cortareinos cando acabe de gravar isto. Vale, esas dúas cousas, 3. E outra cousa que non sei se considerar rematado ou non é os tubos de calcetíns, porque claro, hasta que lle faz o talón para darlle á persona que lle queres dar, é considerado rematado. Non o sei. Tiña este tubo e xa o partín en 2 e ten os seus correspondentes punteiras e elásticos. Únicamente o que falta é iso, decidir para quen son e cortar para facer o talón de última hora. Non sei se van ser para miña nai, para miña tía ou para miña abuela, que hai unha diferencia dun número e entón pois non pode ser facer un e que me sirva para as 3.
teño que decidir xa pa quen é. Pero bueno, eso, que teño tubos, non sei se consideralo que está en progreso ou non. Vos diredes, votade, porque non sei, considero que está rematado porque ten dúas das tres cousas que fai que sexa un calcetín, que é punteira, elástico e talón, ten dúas. Podo considerar que está rematado. A idea, que era ter tubos de calcetíns para poder regalar cando decidira para quen era o calcetín, aí está feita, o sea, esa idea está completa, entón está rematado o proxecto. Non sei, vai me dudar. Vale, unha cousa que vos ensinei no episodio pasado, xa entreguei, era a manta mandecha, que me parecía que me quedara un pouquiño pequena, e dixenvos que seguramente lle fixera o borde de novo ou que comprara un ovillo. Bueno, ao final o que fixen foi aproveitar a lana azul clarita que tiña da outra mandecha e facerlle o borde un pouquiño máis grande. Fixen o borde que lle tiña feito e despois alternei ese azul clariño e o beige o tono cremita que me quedaba para facer o borde un pouquiño máis ancho. Como digo, xa o entreguei, non o teño aquí, pero creo que saquei algunha foto antes de guardalo na caixinha que metín. Así que, se fixen a foto, estará por aí. Se non a fixen, pois vos imaginadevos como quedou a manta, vale? Entón, vale. Que máis? Rematado nada máis. Pero montadas teño 40.000 cousas. Para empezar, teño pois xa 6 sargadelos, que estou moi contenta con el, e que vou avanzando pouco a pouco. A medida que eu vou facendo, pois vou decidindo cousas. Por exemplo, ao principio xa decidín que as voltas curtas non as iba a levar arriba, que as iba a levar abaixo, porque eu quería que este deseño quedara moi pegadiño ao pescozo. Entón quería que por atrás tamén quedara pegado ao pescozo, e polo tanto as voltas cortas no inicio ibanme separar, e eu non quería eso. Entón leva as voltas xusto antes de separar pa mangas. Todos os porcentaxes de puntos e todo isto que empreguei saqueinos de varios vídeos de YouTube. Hai unha editora técnica que, agora mesmo non recordo o nome, busco e deixo vela por aquí, que ten un podcast no que fala mogollón de cousas de técnicas, e busquei na súa canle de YouTube algo que falara de voltas curtas na parte inferior do busto, e saquei dai os números todos, fixen que me cadrara un pouquiño para non tolear, e nada, e separei pa mangas tendo en conta os números que calculara con outro vídeo de YouTube. Bueno, teño unha lista de reproducción xa montada de todos os vídeos que consultei coa idea de todo isto, e blogs e... madre mía. Vale, o que estaba dicindo, separei pa mangas e creo que lle vou meter, non sei se a cenefa tal cual ou un pouquiño modificada na parte inferior. Entón, ahora mesmo teño en espera porque estou decidindo como de largo fago o corpo antes de meter a cenefa. Estou dándolle voltas a cenefa de como a fago, porque me parece que enteira vai ser moi grande, entón se cadra volvo facer un deseño, un redeseño para facela que en vez de... Isto creo que eran 20 voltas, ahora mesmo non sei de cabeza cantas eran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 19, 20, 34 voltas. Pois se cada 34 voltas aquí abaixo faiseme moito, entón vou no achatar para que ocupe se cadra esas 20 que eu comentaba, porque se cadra faise demasiado na parte inferior do corpo. O que sí que teño claro é como vou facer as mangas, entón pois seguramente isto queda aquí paradiño, ten as agullas, poñolle cablecito, escubido deste, e continuo cas mangas, e unha vez que xa teña as mangas feitas, pois miro como fago a parte de abaixo. Estou usando Flora,
de Drops, que é alpaca e lá, e que me gusta moito. É moi quentiña, super amorosa e é que eso, achuchable. E estou moi contenta, a verdad é que estou moi contenta. De momento vou apuntando absolutamente todo o que fago da miña talla, coa idea de, se algún día consigo que me funcione o Excel que estou probando para escalar, pois se consigo que funcione o Excel, podo escalalo. Se non, pois nada. Deseñar ten unha parte de matemáticas importante, pero non porque cadren os números vai quedar ben. É que por eso tamén se fan os test, porque eu podo dicirlle tantos centímetros, dame tantos puntos, que ao final as mostras fanse por eso, para facer reglas de 3, pero non é... estou me facendo un lío sola. Non é escalable o 100%. A forma das prendas non son completamente proporcionais. Non son directamente proporcionais. Entón, hai unha parte de matemáticas, pero tamén hai unha parte de entender a forma dos corpos e unha parte de entender a forma das prendas para eses corpos. Entón, pois, sendo reglas de 3, pois sería super fácil, pero hai moito máis alá. Entón, eso é o que me está a min complicando o Excel que estou montando. Pero bueno, conseguirei que funcione, ou polo menos a miña intención é conseguir que funcione, e subirei. Se consigo que funcione. Vale, e este é o que teño montado, os sargadelos. Outras dúas cousas que teño son máis tubos de calcetíns. Este que é de Rosas Craft, que xa vos ensinei, e que non avancei case nada, porque me puxen... eu creo que está máis ou menos como o mes pasado, máis ou menos, porque me puxen eso, cos sargadelos a tope, a facer números, a facer e a desfacer. E outro tubo que teño tamén en progreso é este, pero que creo que tamén está como o mes pasado. Vou empezar a poñer marcadores de progreso entre mes e mes para ver canto avancei nese tempo, porque, en serio, dá má sensación de que non avanzo nada. E seguramente non avancei nada. É que teño esa sensación de que non avancei nos tubos nada este mes. Pero bueno, tubitos. Teño 2 tubitos. E outra cosa que teño montada é que viña na Lana Box de outubro, creo, recordar. Vou dicir que sí, non me acordo. Que é o Lotus Vest de Sonia Turner, que está feito cun fiado de Rosarios 4, que é 75% lá e 25% liño, e a verdade é que me gusta moito. E ten esas flores con técnica Rosemine, que é isto de que vas pasando a hebra por diante ou por detrás dos puntos, o sea, nunca os chegas a calcetar, senón que simplemente deslizas por diante ou por detrás. Hai que ter un poquinho de cuidado ca tema da tensión para que esas hebras non che apreten o tecido, para que non queden demasiado soltas. Non fixen mostra para isto, cosa que eso, eu fago mostra unha vez de cada 20, para que negalo. E arrepíntome, porque creo que tiña que ter feito unha talla menos. Deime conta cando unín mangas, o sea, unín pa circular. Bueno, montase desde atrás, empezas aquí, e despois fas os dianteiros, unes os dianteiros, e despois eso, fas os gometos das sisas, bla bla bla, e despois é cando unes a parte de diante e a parte de atrás. E cando unín a parte de diante e a parte de atrás, deime conta de que isto vai me quedar enorme. Creo, bueno probar, porque isto eu vexo que me vai quedar xigante. Uf. Vale, que o pescozo estea desbocado, eso dame igual, porque fagolle o elástico máis ancho e Santas Pascuas. Pero o que vexo aquí, que é isto? Madre mía, tiña que ter feito unha talla menos.
De feito unha talla menos. Madre mía, que me sobra eso. É que isto xa fala dunha holgura positiva duns 10 centímetros. Isto non é unha holgura positiva de 10 centímetros. Isto, madre de Dios. É que solución que se me ocurre ahora mismo, como teño pouquiñas voltas feitas, porque deime conta cando unín desta despropósito, o que vou facer é desfacelas e non montar nada pa mangas, o sea, non montar nada, unir directamente dianteiro e traseiro, e xa me comería isto. Quedaríame aínda así un poquinho máis ancho do que me gustaría, pero non tanto. É o único que se me ocurre, sen ter que desfacer todo, sen ter que desfacer este anaco de aumentos de sisas. Non sei. Sí, creo que o máis fácil vai ser eso, quitarlle os puntos, os montados. Creo que vai ser o máis fácil e creo que vai ser o que faga, porque gustame moito o fío e gustame moito. É que desfacela toda non me apetece. Que non me disgustou facer a técnica Rosemine. Mira, así vedes o revés da Rosemine. Este é o revés da Rosemine, ese é o dereito da Rosemine. Aquí, este é o primeiro que fixen e por eso está un poquinho máis solto. Este é o revés do outro e este é o dereito, que me quedou un pouco mellor. Perdín o fío que estaba dicindo por contarvos isto, por ensinarvos a parte de atrás. Pero bueno, creo que é o que vou facer. Vou desfacer estas 4 ou 5 voltiñas que teño, 4, e unir sen montar nada, o sea, así, directo. Creo que vai ser o máis fácil, o que me vai romper menos a cabeza, e, sí, a solución máis fácil. Así que, amigas, facede mostra, ou sede creativas como a mí, para non ter que desfacer todo. Vale, isto sería o normal para min, ter dúas cousas pequenas, os tubos, e ter dúas cousas máis grandes, unha ou dúas. E aparte, recordemos que teño a manta de restos, que vou traballando nela unha vez por semana, colloa e fago un par de cadradiños, que acabaré a este ritmo en 2030, pero bueno. Vale, pero toleei porque sí, porque non, temos lana hondo, outro día puxen a ordenar o meu armario delas e ainda así fun comprar máis. 2025, propósito de 2025, gastar o que teño, definitivamente. Xa era o meu propósito este ano e non o conseguín, porque comprei cousas e os restos están aí acumulados, que comprei cousas para facer cousas concretas e fíxenas, sí, pero tamén comprei madeixas de vacacións, de ir por aí, ai que bonita, bueno, coller porque así acórdome deste día, cosas así, que están aí acumuladas e que teño que gastar, porque é que senón é un despropósito de ter esa cantidade de fío e non usalo, entón teño que usalo. Conto que non teño suficiente e ainda fun a semana pasada, hai dúas, xa non sei, fun a Fainotí e collín, porque se me meteu na cabeza facer unha chaqueta, que era unha chaqueta que me sirva de Nadal, que me sirva para andar por casa tranquila, que me sirva de básico para todo. E entón, pois, fun comprar ela, e comprei Malabrigo Ríos no color Lechus, que é lechuga, basicamente, Lechus é lechuga en inglés. E estuve buscando patróns, non había ningún que me chistara así en demasía, atopei un de Drops que se chama Silver Petunia e basicamente estou facendo esa chaqueta pero con algunhas modificacións. Comézase isto que vos ensino aquí. Comézase cun pescozo doble, montase, faise a longitude
o doble. A diferencia que no Silver Petunia cósese ao finalizar, eu aquí xa o unín a medida e fixenlle ademais no lado dereito unha volta do revés para separar o que é o elástico do resto do corpo. O Silver Petunia ten unhas liñas de elástico que baixan e eu cambiei por unhas trenzas. Os números que estou empregando son os da un pouco mestura da segunda talla ca primeira talla para ter unha cousa intermedia, porque tampouco me daba a mostra con carríos, non me daba para eso. E vai unha trenza por diante da manga, o sea, unha chaqueta de raglan. Ai, Dios mío, que mal me explico hoxe. Unha chaqueta de raglan, vai aumentos a cada lado. Entón, vai unha trenza en cada punto de aumentos. Entón, os aumentos van antes e despois da trenza. E así vou. Xa acabei o que é a primeira madeixa. E aí, perfecto, para unir o seguinte. E vou así. A miña idea vai vos parecer un pouco ordenada, pero quero facerlle a ganchillo unha cousa que poida desfacer, un árbol de Navidad na parte de atrás e quero meterlle unhas luces a pilas porque sí, veña. E así como o vou facer a gancho, pois poderei no desfacer facilmente máis adiante para aproveitala. Vale, como non teña abondo con isto, pois Lanolina Knits, que ten unha tenda en Tui, montou un patrón de advento. Entón, no seu grupo de Telegram vai subindo cada día unha pista. Hoxe estamos a día 9 e eu só teño festo hasta 8 porque cando me puxen a gravar ainda non mandara a pista 9. Entón, pues, aquí tedes como está quedando o gorriño, que estou aproveitando restos de merino classic merino, eso, non me saiu o nome, que usei moito. E estou usando este tono gris azulado, salvia, non sei nin como describilo nunca, que me sobrou do funfetti, e o granate que me sobrou do water lilies. E así está quedando que a verdad é que é moi bonito. O renito ten, espérate que non me ubico, aí ten un bodoquito no nariz que a verdad queda moi gracioso. Vale, e así o que teño montado, que para min isto é demasiado. Eu non suelo ter tantas cousas en paralelo, é unha pequena locura, vale. E aparte ainda teño a idea de montar máis, pero é que me freneime, fixen a mostra, pero freneime para non montar. Vai ser no futuro, pero porque me estou frenando, porque senón xa o tería montado, que é o vespertine que sale na revista Line, e comprei en Nelinés, en Santiago, que venden o peso, merquei, aquí está a mostra, que fixen, que me aguantei para non montalo xa. Este é la Donegal, e isto aquí el Carratuiz, e é super bonito, é que, bueno, subí unha foto en Instagram que se ve mellor, e é que me contumen para non montalo xa, pero bueno, imos considerar que é un proxecto do futuro e que me vou aguantar para non montalo xa, porque está se me indo das mans. Teño unha caixa, esta caixa que é onde meto as cousas en progreso, non me entran as cousas na miña caixa en progreso, o sea, está se me indo das mans, así que imos frenarnos, vale. E isto, futuro. Vale, cousas a maiores que quería comentar. En Discord estamos facendo quedadas virtuais. Estamos quedando os martes pola noite, 9:30, 10, quedamos unha horiña hasta as 11 ou así. E imos incorporar os venres pola mañán. Os venres pola mañán imos quedar rollo 10 e pico da mañán para tomar un cafecito xuntas e calcetar, que eu agradezo porque así quítome de estudiar un pouco. Creo que nada máis. Espero que en xaneiro tiña a metade das cousas sequera rematadas, porque estame producindo un pouquiño de malestar ter tantas cousas montadas. O sea, cando empecé a xuntar as cousas que tiña montadas para facer o capítulo, sentí moi mal, porque non é unha cousa que eu suela ter montadas tantas. Teño montado
o que me... cousas variadas que me producen diferentes sensacións e diferentes niveles de tecido máis concentrado, menos concentrado, pero eso, 3 cousas, 4, 5, se son moi pequenas, pois 5, pero ter montado unha chaqueta, un xersei, un chaleco, gorro, tubos de calcetíns, ter tanta cousa montada non é normal en min. Eu non sei que me pasou este mes, de verdad. E outra, que non o trouxen, teño montado un segundo, o sea, é que como non me era suficiente ter este, teño outro que levo máis ou menos pues, como pola mitad, pero teño montado un segundo, o sea, teño 2 gorros. Frenádeme, de verdad, deixade de animarme a montar cousas, porque eu montoas super feliz e contenta, pero pues nada, necesito tranquilizarme, acabar todo esto y a ver si este ano acaba de forma agradable a nivel de ceril. Creo que nada máis. Pois xa estamos en decembro, así que pois felices festas, feliz ano novo, porque cando grave xa será ano novo. Así que nada, pola miña parte nada máis.